Na estación de tren de Lugo agardamos a uns pasaxeiros moi especiais. Chegan no Albia da liña Ferrol-Madrid, procedentes de Guitiriz. Son 40 rapaces e rapazas deste municipio de entre 5 e 12 anos que veñen de excursión á cidade amurallada e que mellor xeito de facelo que neste medio de transporte. Para algúns é a primeira vez que soben nel. Ben. Por qué? Porque pasamos por moitos sitios e gustoume. Para todos é un medio pouco habitual o que lle atopan moitas ventaxas. Moi divertido, porque vas con todos os teus amigos, é moi divertido ir en tren. Pois que vas rápido, que vas coas túas amigas e podes xogar con eles. Que é moi divertido, porque vai moi rápido. Esta é parte da excursión que todos os anos organiza o Concello de Guitiriz para os nenos durante as vacacións de Nadal. A idea do tren é un pouco para que os nenos coñezan esta vía de transporte, para que se habitúen a utilizala, para potenciar o uso do tren, porque está en decadencia cada vez máis no noso Concello, e bueno, para que sexa un pouco diferente. A viaxe en tren tan só é o comenzo dun día cheo de actividades. Unha das máis agardadas polos rapaces, sen dúbida, a de patinar na pista de xeo instalada na praza da Horta do Seminario. Cada quen patina como pode. Algúns custalles, pero inténtano unha e outra vez. Aguantar, porque se vas un pouco rápido te podes caer. Outros xa teñen dominada a pista. Ter práctica cos patís en liña convencionais axuda moito. Sí, porque estuve uns anos en patinaje sobre rodas e xa domino este tamén. Tengo la fortuna de venir muchos años diariamente y me gusta muchísimo el deporte y patinar sobre todo. Normalmente hay que saber patinar ya en suelo normal, no en hielo, para poder patinar en hielo, porque el hielo es mucho más resbaladizo. Pero con axuda ou sen ela, o importante é pasalo ben. Emocións e novas experiencias que fan deste un día inesquecible das vacacións de Nadal destes nenos guitiricenses.